O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijo, destacou se a importancia estratégica que o novo acceso ao Porto de Burela ten e o remate próximamente da vía de altas prestacións entre Celeiro e San Cibrao, que suporán para a actividade económica da Mariña. Durante a posta en servizo do novo acceso ao porto, Feijó subliñou nun primeiro termo que con esta infraestructura se abre un novo camiño directo entre o mar de Burela e o resto de Galicia e Asturias, facilitando o tráfico relacionado coa actividade portuaria e ao mesmo tempo eliminando a invasión de camións das rúas que deben servir en exclusiva a vida urbana dos veciños. Nesta mesma liña lembrou que se trata dunha obra demandada, moi agardada e, sobre todo, necesaria para seguir alimentando a simbiose tan proveitosa entre Burela e o mar, sen que para iso seus habitantes paguen como peaxias, molestias e incomodidades do tráfico pesado. Fixemos unha obra intelixente para melhorar a productividade da mariña e para poñer en valor Burela como un porto o segundo porto por facturación de Galicia. E para rematar, efectivamente, pero isto non é só importante, é que a partir desta tarde, Vamos a mellorar a seguridade, a calidade de vida de 10.000 personas, que son os habitantes de Burela, 10.000 veciños de Burela. Porque estos veciños de Burela van a deixar para o pasado os 400 camións diarios que percorrían o centro de Burela para chegar ao porto. O responsable do Executivo Autonómico incidiu en que este novo acceso chega para reforzar a competitividade dun porto pusante. Non en van compre resaltar que Burel é sinónimo do mellor bonito do norte, de sarda, pescada, sardiña e conservas excelentes e de moitos outros produtos de primeira calidade que chegan do océano ata un dos portos máis importantes da cornisa cantábrica. Nos seus peiraos descarganse anualmente unha media de 25.000 toneladas de peixe, acadando unha faturación de 67 millóns de euros en cada exercicio. Na actualidade é o cuarto porto galego en volume de descargas e o segundo en facturación. No tocante a vía de altas prestacións entre Celeiro e San Cibrao, Feijó recordou que esta infraestructura, que se rematará nas vindeiras semanas, supón un investimento público de 50 millóns de euros, executados en plena recesión económica.